Máquina de limpeza automática da mesa giratoria e esterilizador UV que sopla para a esterilización. Recheo de dobre cabeza recta, recheo principal e recheo para garantir un recheo de alta precisión. O cabezal de recheo está equipado cunha roda manual para axustar a altura. É fácil realizar o recheo de diferentes tipos de latas. Máquina de selado automática de latas de nitróxeno ao baleiro despois de selar o contido de oxígeno residual é inferior ao 3%, aumentando efectivamente a vida útil do produto. Primeiro baleiro, despois nitróxeno e, finalmente, selado, ideal para industrias alimentarias, de bebidas, farmacéuticas e outras.